Eu creo que xa o descubrín na infancia. Cando comecei a ir ás feiras con meu pai, xa me dei de conta que eu quería, cando fose maior, ter a miña empresa e poder xestionar eu o meu tempo e os meus proxectos. Xa dende aquelas sempre tuve unha idea de ter a miña propia empresa. Pregunta difícil, pero eu creo que sobre todo por os moitos emprendedores que coñezo, todos somos persoas moi inquietas, moi creativas, que sempre necesitamos estar facendo cousas novas e aportando cousas entre nós e descubrindo e investigando, innovando. A verdade é que non sei se axuda ou non axuda, o que sí que vivín, porque eu vivín unha temporada fora de Galicia, e o que sí me dei conta que os galegos somos moito máis botados pa diante a hora de emprender un proxecto novo, danos como moito menos medo que o resto de outra xente. Bueno, pois eu son enxeñeira agrónoma e dedícome á elaboración de xeados artesáns. Teño unha xeadería aquí en Santiago que se chama Xearte Brillit e ali é onde desarrollo a miña función, tanto como produción, como calidade e, por suposto, como vendedora. Pois a verdade foi que foi un pouco todo relativo. Eu comecei a traballar nunha empresa que foi onde entrei en contacto co mundo do xeado e me empezou a gustar, empecé a sentir moita paixón polo mundo do xeado porque me permitía crear moitas cousas, valorar un produto galego como é o sector lácteo e me empezou a gustar tanto que me dei enseguida de conta que aquel non era o meu lugar, que eu necesitaba ter a miña empresa para poder facer eu as miñas probas e os meus desarrollos e, sobre todo, darlle a comunicar ao consumidor que o sector lácteo en Galicia é moi importante polo tema do bo produto que fai. Entón, enseguida me dei conta que quería emprender algo. O recordo como un proceso moi rápido. Marchei e ao cabo dos 8 meses eu xa tiña a xeadería montada. Foi todo en plan moi rápido. Busquei o local, me puxen ca idea do proxecto e xa ao mesmo tempo que iba facendo o proxecto xa o iba desenrolando. Entón foi todo moi rápido. Pois despois, en xuño, facemos 5 anos e a verdade é que xa moi afianzados no sector, cada vez temos o cliente un pouquiño máis fidelizado, medramos cada ano un pouquiño máis polo tipo de produto que facemos e que elaboro, entón é un proceso continuo de crecemento e a verdade é que moi contenta. Sobre todo na calidade do produto. Sempre tiven claro que quería un produto de moi boa calidade, con unhas características nutricionais boas que me poidesen aportar algo tanto a min como profesional como ao propio consumidor. Entón sempre continuei formándome, sempre estudiando, sempre facendo innovación, sempre facendo investigación e creo que a clave reside na calidade do produto. Para min foi fundamental o galego porque sempre estiven en contacto moi directo co meu cliente. Entón, sempre me falei en galego, tanto a nivel profesional, como a nivel consumidor, como a nivel proveedor. Terminoloxía galega en si non a hai, pero si que eu cando falo con outros compañeiros, pois intentamos adaptar os términos ao galego. Home, faríame moita ilusión poder construir esa terminoloxía, pero eu creo que hai unha frase que nos define moi ben agora mesmo a todos os profesionais que estamos no mundo do xeado artesán, é que seamos mestres xeadeiros e que non seamos conxeladores de ideas, referíndonos a que fagamos o noso propio produto e non fagamos un tipo de produto xa preparado. Eu penso que sí, hoxe en día todo o produto galego está moi recoñecido tanto a nivel, digamos, de España como a nivel mundial e para min sí que é un valor importante o produto galego. Pois un pouco o que che decía antes, o produto galego hoxe en día está asociado a uns estándares de calidade, a un bo produto e un produto etiquetado en galego para min sí que ten un valor engadido que outros produtos non chegan a conseguir.